que estou especialmente agradecido. Estáme preguntando a xente por que en Larouco, un sitio tan lexo, señor alcalde. Eu digo que Larouco e o mundo rural merecese isto e moito máis, porque o mundo rural é Galicia. Entonces, servidor é sensible a eses valores, a cultura que se conservou e que se criou no mundo rural, como é a cultura do Nadal, a cultura dos cánticos do Nadal nos pueblos. Por eso, este concerto é unha homenaxe ás cantareiras de Lentellais, das feituras de Lentellais, porque é unha localidade moi cerca, caminando ya leva media hora. Quero dicir que queremos levar este concerto ao mundo rural, a Valdeorras, porque tamén é provincia, e a iglesia de Larouco é a Catedral de Valdeorras, unha iglesia preciosísima do século XVIII, donde collen máis de 1000 personas. Por lo tanto, creo que é un espacio fantástico para acoller este concerto de Nadal.